Pontevedra prepárase para converterse no mes de outubro na capital mundial do deporte da loita. A cidade acollerá ata 3 citas relacionadas con esta disciplina. Entre o 10 e o 13 será o Mundial Absoluto de Grappling G. Os campeonatos de grappling sub-17, sub-20 e absoluto serán os días 14 e 15. Finalmente, do 17 ao 23 celebrarase o Mundial sub-23 de loitas olímpicas. Esta é a forma de facer historia a nivel mundial, porque Pontevedra vai ser o centro mundial das loitas olímpicas durante 15 días, co evento máis importante que está no calendario internacional. Isto non o conseguiu ninguna das cidades máis importantes e máis grandes que organizan eventos. Da igual que falemos de Budapest, de Bakú ou de calquera outra cidade, París 2017, non o conseguiu ninguna cidade, só conseguiu Pontevedra ata o día de hoxe. O pabillón municipal será o escenario escollido. Ademais, instalaránse 3 carpas detrás do edificio para os adestramentos e quecementos dos deportistas. Tamén se empregará o recinto feiral. Ali os loitadores realizarán as pesaxes e xantarán. Participarán uns 1.100 loitadores de 80 países. Entre todos os deportistas, adestradores e organizacións son 1.800 personas que van a estar en Pontevedra durante todos esos días e que, polo tanto, o que facemos é prolongar un pouco ou atraer xente a Pontevedra, a provincia de Pontevedra, pois fora da temporada estival e de verán e, polo tanto, unha actividade económica importante. Non haberá representación rusa nin bielorrusa na cita. A invasión de Rusia en Ucraína levou a vetar a súa participación, ausencia que favorece os deportistas españois. Grappling, en este caso, una modalidad en la cual España es una potencia mundial, aunque es una modalidad no olímpica, al no venir Rusia, pues España pasa a ser la principal potencia neste evento. Dende as federacións aseguran que tanto Galicia como España son unha potencia no grappling.